Son traxes que serían para a gala e gran gala e para día de casar. A característica que os fai distintos ao resto da exposición son os tecidos e os adubíos sagremáns ou abalorios, como a xente coñece, forma parte de todos eles. Entonces, eso é o que, xunto co tecido, fai deles uns traxes de máis valor. Para entrar na igrexa sempre tiñan que estar ca cabeza cuberta, sempre. O traxe xa se ve que son enriquecidos. As mantelas ou os mantillós realmente tamén teñen o seu valor. E o que vemos aquí pequeniño non é de unha nena, é de unha boneca, de unha nena adinerada de Vilalba. Imaxinade como sería a familia e a nena cando podían ter unha boneca vestida deste xeito. As mulleres engalanadas, e ademais están engalanadas como realmente irían as mulleres un día de feira ou un domingo a domingar.